Muy buenos días a todos. Muchísimas gracias por acudir a esta rolda de prensa. Muy buenos días a todos. Comparezo para dar conta da reunión do Comité Clínico que mantivemos onte pola tarde para que analizamos a situación da reunión do Comité Clínico que mantivemos onte pola tarde para que a COVID e como consecuencia da reunión do Comité Clínico que mantivemos onte pola tarde da pandemia, aínda que Galicia consecuencia da reunión do Comité Clínico que mantivemos onte pola tarde da pandemia. É certo que estamos a falar dunha onda distinta, centrada maioritariamente onda. É certo que estamos a falar dunha onda distinta con máis intensidade centrada maioritariamente. É certo que estamos a falar dunha onda distinta con máis intensidade por maioritariamente de vacina. É certo que estamos a falar, e polo tanto a presión hospitalaria está lonxe dos niveis de vacina que daron en xaneiro, e polo tanto a presión hospitalaria está lonxe dos niveis de calidade de vacina que daron en xaneiro, e polo tanto a presión hospitalaria está lonxe, pero tamén é certo que estamos nunha situación xaneiro, e polo tanto a presión hospitalaria está lonxe, pero tamén é certo que comezo precisamente como é habitual pero tamén é certo que comezo precisamente como é habitual 12.289 casos, pero tamén é certo que comezo precisamente como é habitual 13.000 casos, 21 atópanse en UCI, son os mesmos que había na anterior, 21 atópanse en UCI con máximo da onda, son 153 xa personas hospitalizadas, 21 atópanse en UCI con máximo da onda, 25 novos, son 153 xa o resto nas hospitalizadas, 21 atópanse en UCI con máximo da onda, 25 novos, son seguimento e vigilancia no ámbito domiciliario, 2.443 no ámbito galegos domiciliarias perderon a vida, 2.400 a pandemia, 43 no ámbito galegos perderon a vida, 2.000 a nivel comparativo, es decir, como estamos en Galicia en relación coa media de España, na tasa a nivel comparativo 7 días, como estamos en 300 casos, xa España na tasa a nivel comparativo 7 días, como estamos en 300 casos, a 14 días en incidencia, a nivel comparativo 66 casos frente a 14 días en incidencia, na media, a nivel comparativo 66 nas UCIs, a 14 días en hospitalizacións estamos claramente mellor que a media de España, na UCI ocupamos a 2,8% das camas, estamos claramente 5 veces menos que na media de España, na UCI 12,2%, e en canto a hospitalización claramente 2% na media de España, nas camas 12,2%, e en canto a hospitalización claramente 2% na media de España, en canto a positividade, e en canto a hospitalización claramente unha PCR, test de antíxeno, en canto a positividade, e en canto a esos cribados unha PCR, somos a terceira comunidade autónoma con menor taxa de positividade, estamos ao 9,4%, somos a terceira comunidade autónoma con menor taxa de positividade, sin dúbida a situación epidemiolóxica que estamos que acabo de referir, sin dúbida a situación epidemiolóxica que estamos que acabo de referir, sin dúbida nas últimas semanas son varias xornadas consecutivas de máis de 1.000 notables, sin dúbida nas últimas semanas son varias xornadas consecutivas, unha evolución que ven provocada sin dúbida pola profunda interacción social, unha evolución que ven provocada sin dúbida pola profunda interacción social, e que se ten traducido unha evolución que ven provocada por incremento de contagios que acabo de referir, e que se ten traducido unha evolución que ven provocada por incremento de contagios. Neste sentido, os grupos máis afectados e que se ten traducido unha evolución que ven provocada por incremento de contagios. Neste sentido, os grupos máis afectados e que se ten traducido unha evolución nesas franxas de idade, a incidencia, neste sentido, os grupos máis afectados e que se ten traducido nesas franxas de idade, a incidencia, neste sentido, os grupos para que se faga unha idea, no grupo de 70-79 a taxa supera, neste sentido, para que se faga unha idea, no grupo de 70 maiores a taxa está no entorno de 36, para que se faga unha idea, no grupo de 70 maiores de 12 a 36, 30, que se faga unha idea, no grupo de 70 maiores de 12 a 36, nos últimos 7 días, 80% dos contagios, nos últimos 7 días, 80% dos contagios, nos últimos 7 días, os anteriores, 80% estamos contados incremento, nos últimos 7 días, de casos, que
ese circunscribe, estamos dando 80% dos casos a personas menos de 40 anos, é dicir, aquelas personas que ainda non teñen 80% ni siquiera unha dose da vacina, ou, é dicir, aquelas personas que ainda non teñen 30, ni siquiera unha dose da vacina, ou unha dose de vacina, pero que non ainda non teñen 30, ni siquiera unha dose da vacina, ou unha dose de vacina. Tal como apuntábamos antes, que a máis afectada sexa a población máis nova, tal como apuntábamos antes, menos danos, que a máis afectada sexa a población máis nova, esta población, tal como apuntábamos antes, menos danos, que a máis afectada, pero tamén é certo que non podemos baixar a guarda, dado que sería enganar os vulnerables, pero tamén é certo que non podemos baixar a guarda, dado que sería de que o foco este, pero tamén é certo que non podemos baixar a guarda, o foco, primeiro porque tamén é certo que lamentablemente o foco, primeiro porque tamén é certo que personas aceptaron por el hai tamén é certo que personas aceptaron por os intensivos, hai tamén é certo que as unidades de cuidados neste momento, hai tamén é certo que as unidades de cuidados. En segundo lugar, porque poden extender esos contagios a grupos de personas xa vacinadas. En segundo lugar, porque poden extender esos contagios a grupos de personas xa no entorno de 80. En segundo lugar, porque poden extender esos contagios a grupos, por tanto, hai netos de 80. En segundo lugar, porque poden extender esos contagios e esos países, por tanto, hai netos, están incrementando a incidencia e tamén están incrementando e esos países, por tanto, hai netos, están incrementando a incidencia. Por conseguinte, acreditamos que os grupos de idade xa vacinados tamén se triplique en mesmo se acreditamos que os grupos de idade xa vacinados tamén se triplique en mesmo se acreditamos que os grupos de idade xa vacinados son xa tamén varias as persoas vacinadas que se topan nos hospital. Acreditamos que os grupos de idade xa vacinados son xa tamén varias as persoas vacinadas que se topan de persoas que se contagiaron tras son xa tamén varias as persoas vacinadas que se topan de persoas que se contagiaron tras tercer lugar, tamén motivos de preocupación porque a hospitalización está a incrementar de tercer lugar, tamén motivos de preocupación porque a hospitalización está a incrementar de tercer lugar, se duplicou o número de persoas do 11 está a incrementar de tercer lugar, se duplicou o número de persoas do 11 ao 17 de xullo, tercer lugar, triplicamos o número de persoas hospitalizadas en planta, pasando de 52 hospitalizados a 100 o número de persoas hospitalizadas en planta. Pois ben, estas son as razóns polas que estamos preocupados, estas son as razóns, unha serie de medidas que, ademais, as previsións que nos trasado o Comité Clínico, os cálculos, ademais, as previsións que nos trasado o Comité Clínico de casos a 1000 cálculos novos, ademais, as previsións e a porcentaxe que lle correspondería a esos 1000 cálculos disminúe, ademais, as previsións e a porcentaxe que lle correspondería a esos 1000 cálculos, según os cálculos do Comité Clínico, de manterse as tasas que temos na actualidade durante según os cálculos 15 días de manterse as tasas que temos os 400 pacientes hospitalizados, según os cálculos 15 días de manterse as tasas que temos os 400 pacientes, no caso de manterse 2 semanas máis, es decir, dentro de 3 semanas, no caso de manterse 2 semanas, podríamos chegar a un pico de 1000 pacientes semanas, no caso de manterse 2 semanas, podríamos chegar a un pico de 1000 pacientes semanas, pico inferior ou manterse 2 semanas, podríamos chegar a un pico, pero dende logo non é menor pico esta previsión, podríamos chegar a un pico, pero non é menor pico esta previsión, a súa cadencia que obtén de resultados a súa cadencia, ademais obtén o último motivo, o cuarto motivo que se basea a nosa preocupación é o ademais obtén o último motivo, cuarto, recordarán que moitísimos meses de situación é o ademais obtén o último motivo, cuarto, e acordarán que moitísimos meses de situación é o ademais o feito de que a media de España supere o 15%, e acordarán que non pode tranquilizar o feito de que a media de España está no bo 15%, e acordarán que non pode durante moitos meses o feito de que a media de España está no bo 15%, e acordarán que non pode durante moitos meses
Similar porcentaxe de positividade estáse registrando nos cribados. Por certo, similar porcentaxe de positividade estáse registrando nos cribados. Por certo, similar porcentaxe de positividade estáse registrando nos cribados. Este feito indica que a transmisibilidade do virus é elevada e que pode este feito indica que a transmisibilidade do virus é elevada están contagiando. Este feito indica que si de cada 100 persoas chamadas a que se están contagiando, este feito a taxa de positividade de cada 15% que o 40% que si acude, este feito a taxa de positividade de cada 15% que o 0,40% que si acude, este feito a taxa de positividade de cada 15% que o 0,40% que si acude, este feito a taxa de positividade de cada 0,40% que si acude, infección ou pola contra liberación. Ben, esta é a situación na que estamos, hacer liberación neste momento ao hospital. Ben, esta é a situación na que estamos, hacer liberación neste momento ao hospital. Ben, pero tamén é certo que a previsión e o incremento de número de contagios tamén é certo e o incremento da taxa de positividade e o incremento de número fai reflexionar e o incremento da taxa de positividade e o incremento para o que nos fai reflexionar e o incremento da taxa de positividade. Ante esta evolución tenemos que seguir actuando. Actuación radical. Ante esta evolución tenemos que seguir actuando. As vacinas están a resultar efectivas. Radical. Ante esta evolución está sendo clave para preservar. As vacinas están a resultar efectivas. Radical. Ante esta evolución está sendo clave de novos para preservar. As vacinas están a resultar radical. Ante esta evolución está sendo clave. Levamos a dispensadas en Galicia 3,2 millóns de vacinas. Levamos a dispensadas de Galicia 3,2 millóns de vacinas. Galicia é a terceira comunidade autónoma con máis porcentaxe de doses administradas, o 95,8%. Galicia é a terceira comunidade autónoma con máis porcentaxe de doses administradas, que se atopa no 90,8%. Galicia é a terceira comunidade autónoma. Importante, somos a segunda comunidade autónoma con máis porcentaxe de población inmunizada. Importante, somos a 6% dos galegos de población inmunizada. Importante, somos a 6% dos galegos que facilita a inmunizada. Somos os primeiros en población de máis de 40 que facilita o 90% dos galegos. Somos os primeiros en población de máis de 40 que facilita o 90% dos galegos. Somos os primeiros en protección de máis de población maior de 40 anos o 90% dos galegos. Somos os primeiros. Esta mesma semana imos rematar a primeira dose dos grupos. Esta mesma semana imos rematar a seguinte semana dose de xullo. Esta mesma semana, agosto, imos rematar a inmunización dos maiores de 40. Esta mesma semana comenzaremos a vacinar. Imos rematar a inmunización dos maiores de 40. Esta mesma semana comenzaremos a vacinar. Imos rematar en total esta semana maiores de 40 estamos a administrar 130.000 vacinas. En total esta semana 240.000 que chegamos a administrar 130.000 vacinas. En total por tanto 240.000 que chegamos a administrar 130.000 vacinas. En total por tanto temos menos vacinas. No mes de xullo, que no mes de xuño, e a previsión, que temos menos vacinas. No mes de xullo, que no mes de número de vacinas similar ao mes de a previsión, por tanto, como non temos vacinas, tivemos que frenar e a número de vacinas. Por tanto, como non temos vacinas, tivemos que frenar e a temos un problema de abastecemento de vacinas. Tivemos que frenar, tivemos que temos un problema de abastecemento de vacinas. No mes de xullo, tivemos que temos un problema de abastecemento e necesitamos máis vacinas para tivemos que temos un problema de poder vacinar a toda a población. Necesitamos máis vacinas. Estamos a ver como noutros países atopan problemas para vacinar a toda a población. Necesitamos o problema que temos en España. Estamos a ver como noutros países atopan problemas para vacinar a toda a población. Necesitamos o problema que temos en España. Estamos a ver como noutros países atopan problemas para vacinar a toda a población. Temos o problema de que non dispoñemos de vacinas suficientes. Penso que isto hai que recalcarlo. Temos o problema de que estamos rematando o mes de xullo e ata agora tan siquiera somos capaces de recalcarlo. Temos o problema de que estamos rematando o mes de xullo e ata agora dato este é o problema para non temos o problema de que estamos rematando o mes de xullo e ata agora dato este é o problema non temos vacinas. Temos o problema de que estamos rematando o mes de xullo non posúe vacinas suficientes para garantir a inmunidade da población galega.
Imos seguir reclamando vacinas. Temos que o Servicio Galego de Saúde medida eficaz. É a única medida segura, é a única medida da población galega para loitar. Imos seguir reclamando vacinas. Si tiveramos vacinas, non estaríamos adoptando a única medida segura, é a única medida da población galega. Vamos a seguir, por tanto, reclamando vacinas. Si tiveramos vacinas suficientes, non estaríamos adoptar medidas seguras. Comenzando, en primer lugar, vamos a seguir, por tanto, elevar de nivel aqueles que tiveramos vacinas suficientes, estaríamos con niveles de incidencia muy altos. Comenzando, en primer lugar, vamos a seguir, por tanto, elevar de nivel aqueles que tiveramos vacinas suficientes, estaríamos. Pues bien, hay 7 niveles de incidencia muy altos. Comenzando, en primer lugar, vamos a seguir, por tanto, elevar de nivel ambados, boido, Sanxenxo, Meaño. Pues bien, hay 7 niveles, estos son 7 concellos, comenzando, que viven en nivel vamos a galegos, que son Ovar, 3,3, Boido, o nivel máximo. Pues bien, hay 7 niveles, estos son 7 concellos, hay outros 29 concellos que se atopan en nivel alto. Na provincia da Coruña, 8, Melide, Portodosón, Carballo, Fisterra, hai 7 niveles, estos son 7 concellos, hai outros na provincia de Lugo, 5, Burela, Viveiro, Alto, na provincia da Coruña, 8, na provincia de Ourense, 4, Carballo, Fisterra, Avión, Barbadás, Carballiño, ademais na provincia de Lugo, 5, Burela, e en Pontevedra estarán na provincia da cidade de Pontevedra, na provincia de Ourense, 4, a Illa, Avión, Barbadás, Vilanova, Carballiño, Marín, Pollo, Bayona, Fontomar, e en Pontevedra estarán na provincia. Neste caso, na provincia de Ourense, que se atopan a nivel Avión, supoñen un Marín 849.000 habitantes e en Pontevedra 31,4% da poboación. O resto de concellos galegos, é dicir, o 65,3% da poboación. Por tanto, estamos aproximadamente no 35% de población en nivel máximo de restricción ou en nivel alto e o 65% aproximadamente en nivel medio ou en nivel medio-baixo. Este é o panorama despois de aplicar os protocolos xa modificados e actualizados co impacto da menor hospitalización que temos nesta onda. E, por tanto, este é o mapa que vive Galicia neste momento. A maiores, tomamos novas medidas que buscan reducir a interacción dos grupos vulnerables, el risco de contagios, ao tempo que intentamos non castigar o sector e se permite reducir o impacto socioeconómico que supoña pechar os bares cada vez que subía a incidencia. Así as cousas, neste contexto de restriccións obxectivo, conforme ao protocolo, e tamén con este obxectivo de non castigar de forma desproporcionada a determinados sectores económicos, o Comité Clínico ten decidido establecer un control de acceso que garanta unha restauración e hostalería seguras. Deste xeito, exixirase para acceder ao interior dos locais da hostelería nos concellos en nivel máximo e alto algún de estos 3 documentos sanitarios. Ou ben acreditar certificado de vacinación completa, ou ben unha proba negativa nas últimas 72 horas, ou ben acreditar ter pasado a infección. Os menores de 12 anos quedarán exentos de acreditar calquer tipo de estos documentos e con este requerimento o que buscamos é a máxima seguridade o tempo de evitar o peche de bares, restaurantes e cafeterías, aínda que o Concello este no nivel máximo de restriccións ou no nivel alto. Búscase incrementar a participación, ademais, nos cribados dos menores de 40 anos, xa que, como indicaba antes, a día de hoxe só están acudindo 4 de cada 10 menores de 40 anos aos cribados. Pois ben, a todo agora, os establecementos en nivel máximo de restricción recordarán que se pechaba tanto o interior como as terrazas. E os niveles altos pechábase o interior e deixábase unha porcentaxe de terraza. Agora
non imos pechar ningún. O que imos é pedir documentos acreditativos para asegurar que nos interiores de esos locales hai seguridade para as persoas que acuden a esos restaurantes, a esos bares, a esas cafeterías e tamén para o propio persoal dos restaurantes, bares e cafeterías. Como quedan os aforos con este novo modelo? No nivel máximo, o aforo será do 30% en interior e o 50% en exterior e haberá que acreditar a vacina ou o PCR ou o test de antíxenos ou ter pasada a enfermedade para acceder ao interior de esos locales que estén en concellos de nivel máximo. No nivel alto, igualmente pediremos un documento sanitario e o aforo quedará o 50% no interior e o 50% no exterior para persoas non vacinadas. Por tanto, exiximos no interior dos niveles máximos e no nivel alto, no interior dos establecementos, exiximos ou ben vacina, acreditación de vacina pauta completa, ou ben PCR nas últimas 72 horas, ou test de antíxenos, ou ben acreditar ter pasada a enfermedade para ocupar o interior dos locales. Non así as terrazas, onde non será imprescindible acreditar un documento sanitario como os que acabo de referir. Non será necesario ningún documento sanitario, polo menos de momento, en nivel medio, onde o aforo será do 50% en interior e o 50% en exterior, e tampouco no nivel medio baixo, no que aforo será o 50% en interior e o 100% en terrazas. Isto é como queda, en definitiva, a hostalería, de acordo cos criterios de seguridade e cos criterios sanitarios. Si o 90% da población, o 94% da población maior de 40 anos está xa con dúas doses e, por tanto, con certificado de vacinación, toda esta población non terá ningún problema para ser usuario no interior de calquer local con independencia do nivel máximo en que se atope ese concello. As persoas que non poden acreditar esa vacinación, pois terán a capacidade de acudir ás terrazas ao exterior dos establecementos. En canto ao ocio nocturno, como xa estaba previsto, permanecen pechados nos niveis máximo e nos niveis altos, podendo ocupar o 50% de aforo no interior, nos niveles medios e medio baixo, e quedando o 75% en terraza no nivel medio e o 100% no nivel baixo, sempre acreditando proba negativa nas últimas 72 horas ou estar vacinado. Por tanto, no ocio nocturno proseguimos conforme as pautas que viñamos aplicando en anteriores semanas. Ademais, como xa coñecen, os locais será obrigatoria a instalación dun medidor de CO2, deberán de manter o requisito de contar con un rexistro de clientes e seguirá sendo obligatorio o uso de máscaras e a distancia de seguridade. E o peche se mantén a 1 da mañá para a hostelería e ás 3 da mañá para os locales de ocio nocturno en aqueles concellos onde estea permitido o ocio nocturno. A terceira decisión refírese ás reunións. Recordarán que no comité anterior considerábamos recomendación as reunións limitadas. Neste caso, vendo a incidencia de novos casos, xa solicitamos ao Tribunal Superior de Xustiza de Galicia autorización para exixir o control nas reunións. Pasa a ser obligatorio a partir de agora, de tal xeito que quedarán prohibidas as reunións de persoas non convivintes de máis de 6 persoas no interior e de máis de 10 persoas no exterior ou de 2 grupos de convivencia. Queremos evitar, por tanto, as reunións multitudinarias sen garantías que están tras un gran número de contaxios. Non podemos seguir vendo as imaxes dos botellóns, evidentemente, e de dúcias de persoas xuntas sen control. A cuarta decisión se refire ás reunións de non convivintes. Estarán prohibidas entre a 1 da madrugada e as 6 da mañá en concellos de nivel máximo e entre as 3 da madrugada e as 6
da mañá para os niveis medio e medio baixo, é dicir, para aqueles concellos onde aínda se sigue permitindo o ocio nocturno, dado que o nivel é un nivel medio ou un nivel medio baixo. Para o resto, nivel alto ou nivel máximo de restriccións, non pode haber nas rúas persoas non convivintes entre a 1 da madrugada e as 6 da mañá en ningún concello que estea nesta situación. En todo caso, e como xa coñecen, as medidas que limitan dereitos fundamentais deben ser trasladadas para a súa ratificación ao Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, polo que haberá que esperar a coñecer o seu posicionamento para a entrada en vigor exacta. Si entrarán en vigor, o resto das medidas, refírome ás medidas de aforos nos establecementos de hostalería, e esas entrarán en vigor o próximo sábado, é dicir, a noite do 24 de xullo. Aí entrarán en vigor o que se refire a aforos en interior e en exterior, en nivel de máxima restricción, en nivel alto, en nivel medio e en nivel medio baixo. O resto, referido ás reunións tanto en domicilios como nas rúas, necesitaremos autorización explícita do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Lamentablemente, a estas alturas, seguimos sin lei para xestionar a pandemia e por iso está habendo unha serie de sentencias contradictorias, aparentemente, nas distintas comunidades autónomas e por iso os responsables da sanidade pública non poden tomar decisións de forma inmediata sin obter o visto prace e a ratificación do Tribunal Superior respectivo. En definitiva, a evolución do virus está a ser mala e é preciso tomar novas medidas que afectan sobre todo a aqueles que teñen máis risco de contaxiar e de contaxiarse, que son as persoas menores de 40 anos. Sei que non son actuacións sinxelas nin agradables, e quero pedirlles disculpas por anticipado ás persoas ás que non podemos vacinar. É unha discriminación imposible de xustificar. Por que hai persoas que teñen doble dose e porque hai persoas que só teñen unha dose e moitas que nin sequera teñen unha dose, é dicir, están sin ningunha vacina. Lamentablemente, temos que ser sinceros, non temos vacinas e, en consecuencia, ninguén pode dar o que non ten. Se tivéramos vacinas, estaríamos en unha situación absolutamente distinta. Se tivéramos vacinas no Servicio Galego de Saúde, en menos de 2 semanas vacinaríamos a todos. E antes de rematar agosto, todos os galegos terían 2 doses e, polo tanto, alcanzarían a inmunidade. Se tivéramos vacinas, estaríamos nunha situación absolutamente distinta. Pero, lamentablemente, eso é unha situación hipotética, porque a situación real é a ausencia de medicamento. Isto non é así, insisto, debemos de actuar ali onde sabemos que se producen os contaxios e onde se producen as maiores interaccións sociais. Non podemos nin queremos castigar de novo co peche automático a un sector como a da hostelería que leva sufrindo durante estes último ano e medio e por iso, incluso en concellos que con protocolos anteriores estarían pechados na súa totalidade interior e exterior e en concellos que con protocolos pasados estarían pechados o interior, imos a facilitar a apertura do interior e do exterior, eso sí, exixindo vacinación, certificado de vacinación ou PCR nas últimas 72 ou acreditar haber pasado xa a enfermedade. E algo semellante ao que están a facer varios países no noso entorno, especialmente Francia, tamén Portugal, e outros países están avanzando pedindo certificados de vacinación para poder utilizar a hostelería en interiores, e nos parece que a fórmula máis axeitada para intentar capear esta situación de número de contaxios exponencial diariamente. A maiores tamén poñemos énfase en limitar as reunións de non convivintes. Non máis de 6 persoas no interior, non máis de 10 persoas no exterior, salvo que estemos falando de 2 unidades familiares, que no caso de 2 unidades familiares completas podería exceder de 6 no interior ou de 10 no exterior. E tamén limitamos de noite estas reunións. A partir da 1 da madrugada
só convivintes na rúa, e a partir das 3 só convivintes tamén na rúa, e entre 1 e 3 varía en función dos concellos coa taxa de maior positividade. Insisto, non son medidas agradables, pero imos tomando medidas en función da situación epidemiolóxica e en situación da evolución da vacina. Se non tivéramos vacinados o 95% da población maior de 40 anos, non poderíamos abrir interiores en Vigo, nin en Pontevedra, nin en Ourense, nin no conxunto de concellos que están en niveles de máxima restricción ou niveles altos. Por primeira vez, a pesar de estar en nivel de máxima restricción ou nivel alto, si imos abrir interiores na hostelería, eso sí, exixindo, lóxicamente, unha hostelería segura e, por tanto, unha acreditación da vacina, insisto, PCR ou antíxeno nas últimas 72 horas ou haber superado a enfermedade. Agardamos a comprensión, en primeiro lugar, dos responsables da hostelería, os que sempre lle pedimos máis. En segundo lugar, por suposto, a todos os galegos, e dunha forma especialísima, os galegos e as galegas de menos de 40 anos, e dunha forma todavía máis especial, os galegos e as galegas de menos de 29 anos, que aínda non temos ningunha persona vacinada, aínda que nos próximos días, próxima semana, empezaremos a vacinar cunha dose as persoas de 29 a 20 anos. Esta é a situación na que vivimos e esta é a situación que lamentablemente temos que xestionar, pero un non elixe a situación que lle toca xestionar. Un ten que xestionar a realidade. E a nós parécenos que as medidas que acabamos de propoñer son as medidas máis axustadas para mellorar a realidade e, entre todos, disminuir o número de novos contagios diarios. Mais nada, ata aquí a rolda de prensa. Se hai alguna pregunta, quedamos a disposición. Sí, os concertos que teñen un protocolo específico, como recordará, os concertos sempre teñen unha porcentaxe moi pequena de aforo, son concertos no exterior, son concertos sempre sentados e con distancia de seguridade e mascarilla. Por tanto, entendemos que, cumplindo esos protocolos, se poden celebrar, reitero, co protocolo actual, concertos no exterior, distancia de 1,5 metro, mascarilla durante todo o tempo do concerto e sentados. Sendo así e cumplindo o protocolo estricto, entendemos que non hai un risco máximo e entendemos que é compatible o concerto coa situación epidemiolóxica. Evidentemente, non estou falando de concertos no interior, nin concertos de pé. Eso está prohibido. A partir de 10 personas, eso está prohibido no interior dos establecementos ou dos locais. Refírome a concertos. E, por suposto, de pé está prohibido en todo caso. Sí. Sí. Perdón. Vale. Sí, Europa Press. Bos días, presidente. Quería preguntarlle en primeiro lugar se no nivel máximo de restriccións o peche perimetral vaise eliminar tal e como estaba agora mesmo figurando no Diario Oficial de Galicia. Entendo que xa, polo que dixo, xa se enviou o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia a petición de autorización. Non sei se teñen un cálculo de cando poderían estar esta resolución feita. E sobre a entrada en vigor, vostede dixo o sábado 24, é a pregunta que facemos sempre. O venres pola noite xa entraría en vigor, entendo, estas novas restriccións, digo, á hora de pedir as PCRs e certificados de vacinacións nos concellos de nivel alto. E con respecto á vacinación, vostede di, non hai vacinas. Pensa que o Goberno de España debería rachar coa compra única da Unión Europea e buscar máis alá vacinas para aumentar o suministro que chegue ao país, e se se arrepinte o Comité Clínico de non ter posto medidas no Concello de Sanxenxo máis restrictivas a semana pasada, a vista dos datos de que agora entra de repente no de máximas restriccións. Gracias. Ben, sobre o peche perimetral, cos datos que temos, coa experiencia que temos
coa información que estivemos manexando, non vamos a exixir o peche perimetral nos concellos galegos. Por tanto, hai mobilidade. Mobilidade, lóxicamente, nas franxas horarias, é dicir, só con convivintes a partir de determinadas horas da madrugada en función da situación epidemiolóxica. Por tanto, non hai peche perimetral en ningún dos 313 concellos galegos. As restriccións son restriccións de persoas non convivintes a partir da 1 da madrugada ata 6 ou a partir das 3 da madrugada ata 6 en función do nivel de infección de cada concello. Neste momento, a asesoría xurídica está motivando e redactando a solicitude preceptiva ante o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Entendemos, se a asesoría xurídica así é capaz, de remitir hoxe formalmente a solicitude. Nos importa moito máis que a solicitude estea fundamentada que tardar unhas horas ou incluso un día, porque o importante é fundamentar para que os xuíces con fundamentación epidemiolóxica, distinguindo territorios e municipios en función de criterios obxectivos, poden tomar a decisión máis acertada. Se un se precipita e non se fundamenta de forma axeitada e non se concreta territorialmente as medidas, nos situaríamos ante o risco de non ter o visto en prace do Tribunal Superior, como ocorre en outros tribunales superiores de xustiza noutras comunidades autónomas. Si somos capaces, no día de onte solicitaremos ao Tribunal Superior e, senón, nas primeiras horas de mañá. O que ven sendo habitual é que o Tribunal Superior se pronuncia nos entornos das 48 ou 72 horas. Vamos a ver, neste caso, cando podemos ter a resolución do Tribunal Superior. Cando entra en vigor os aforos relativos á hostalería, o venres ás 24 horas, é dicir, o sábado ás 00. Por tanto, os venres ás 24 horas, é dicir, ás 12 da noite, ou, dito de outra forma, o sábado a primeiro minuto do sábado entra en vigor, como ven sendo habitual nas medidas que adoptamos no comité os martes de cada semana. En relación con Sanxenxo, o que houbo simplemente é un impacto da población flotante. Hai que ter un mínimo de interpretación das situacións. Sanxenxo cuadriplica, triplica ou multiplica por 4 a población flotante, por lo tanto, hai que axustar ese feito a unha cuestión fundamental que é a idiosincrasia específica de Sanxenxo durante estas datas, non? Pero cando toca, xa sexa Sanxenxo ou outro concello, aplicamos as medidas. Por conseguinte, Sanxenxo está nunha situación de risco extremo, aínda axustando a población flotante, en risco extremo queda, lamentando profundamente, pero non podemos facer ningunha excepción, ni con Sanxenxo, nin con ninguén. Na anterior semana, Sanxenxo estaba nunha situación que co censo ordinario estaría nun nivel de maior restricción, pero co censo extraordinario que ten Sanxenxo entendimos que deberíamos de implementar esa situación obxectiva, que é a población que vive actualmente nun concello. Cando multiplica por 3 ou por 4 a población censal, non podemos só utilizar a población censal, porque sería unha medida desproporcionada. Alguna cuestión máis? Perdón, sí. Sí, perdón. Bueno, o que está ocurrindo é que dimos unha data de que en agosto xa estaba todo solucionado a comunidade de rebaño. Eu creo que o Goberno se equivocou outra vez. Primeiro, nunha data triunfalista de inmunidade de rebaño do 18 de agosto. Segundo, na porcentaxe axeitada para considerar inmunidade de grupo, porque senón é do 70, é como mínimo do 90, 95. En terceiro lugar, de non acreditar e non explicar a xente moza que este verán non habería vacinas para a xente moza. E, por tanto, este erro triple é un erro que non é menor. Todavía non sabemos as vacinas que nos van chegar no mes de agosto, no mes de setembro.
estamos vivindo con moi pouca antelación a planificación que nos traslada o Ministerio de Sanidade. Pero é imposible de explicar que no mes de xullo, este mes, teñamos menos vacinas que no mes de xuño. Isto é imposible de explicar á población. Lamentablemente, esta é a situación na que está vivindo España. O que ten que facer o Goberno central é moi fácil dar consellos, é máis difícil conseguir vacinas. Por tanto, eu non creo que deba de pronunciarnos respecto. O que sí digo é que España ten servicios de saúde que poderíamos garantir a inmunidade do 100% da población maior de 12 anos no mes de agosto. E, lamentablemente, isto non vai ocurrir de seguir así ata o mes de outubro ou principios do mes de novembro. Por tanto, hai un problema de abastecemento evidente e que está afectando desde o punto de vista económico, desde o punto de vista sanitario, a población menor de 40 anos. Sí. Hola, presidente. Yo quería preguntarle por el encaje legal de los certificados. Si hace falta que tengan que pedir también algún tipo de medida al Tribunal Superior de Justicia o si es una medida que se puede aplicar. Ayer decía la ministra Darias que creía que necesitaban, ¿no?, una base legal a la hora de pedir esos certificados, esa pauta completa de vacunación. Entonces quería saber si va a ser necesario o no y también un poco cómo han reaccionado los hosteleros, ¿no? Hemos visto en ocasiones ya que ha sido complicado el hecho de controlar que la gente tuviera mascarillas en los exteriores. ¿Cómo va a ser este tema de los certificados? Si cree que será sencillo o no y cómo ha sido un poco la respuesta de los hosteleros. Gracias. Muy bien. Vamos a ver, los certificados en Galicia se obtienen de forma inmediata cuando una persona acaba la doble pauta, la segunda dosis de vacunación, y es que se emite y se le dirige a su teléfono el certificado de vacunación del Servicio Gallego de Salud. Con este certificado se puede presentar en cualquier recinto y para poder acreditar que este certificado está expedido. En Galicia también se expide de forma automática en los teléfonos el certificado del resultado positivo o negativo de la PCR. Y, por tanto, también esto es un sistema que se puede acreditar. Estamos en este momento intentando ver con las farmacias, dado que por fin se autoriza la venta de test de antígenos en las farmacias, cómo podemos facilitar desde la farmacia el certificado de test de antígeno negativo a cualquier persona que se lo haga en la oficina de farmacia. Esto todavía nos queda por coordinar. Desde ayer está autorizado este test, por tanto no es fácil conseguirlo. En cuanto a si tenemos base legal o no, eso no le corresponde al Comité Clínico resolverlo, ni tampoco siquiera al Servicio Gallego de Salud, le corresponde a la Asesoría Jurídica General de la Xunta. Y nosotros entendemos que sí, que tenemos base legal. Porque si no, ¿para qué vacunamos a la gente? ¿Para qué vale, qué utilidad tiene que el 94% de los gallegos mayores de 40 años tengan pauta completa de vacunación si eso no tiene ningún efecto desde el punto de vista de la hostelería? La opción sería cerrar la hostelería en su totalidad, en interiores y en terrazas, en riesgo máximo y riesgo alto. No creo que eso tenga mucho sentido. Los certificados de vacunación o certificados de PCR emitidos por las autoridades sanitarias son un valor sanitario incontestable y, por consiguiente, pensamos, en el ámbito de nuestras competencias de salud pública, que sí tienen valor. Hemos pedido, eso sí, al Gobierno y al Ministerio de Sanidad que regule con carácter general, como una norma emitida por el Consejo Interterritorial para dar mayor seguridad jurídica a todo el Sistema Nacional de Salud. Lamentablemente no hemos obtenido, de momento, esa decisión, lo cual lamentamos profundamente, porque si estamos vacunando y resulta que tenemos pocas vacunas y las vacunas que estamos dispensando no tienen valor en el ámbito de la hostelería, comprenderá usted que esto es imposible de explicar a los ciudadanos vacunados y al sector de la hostelería. No un porcentaje muy alto de la población que esa solución sea útil también para un sector económico importantísimo, que es el sector de la hostelería, y mucho más durante el periodo de vacaciones en el que ese sector factura
un porcentaje muy importante de su facturación anual y muchísimo más todavía en un contexto en el que los últimos 15 meses es probablemente el sector, junto con el de hoteles, más castigado por la crisis económica. Bien, ¿alguna cosa más? Muy bien, pues le agradecemos como siempre. ¿En el grupo? Perdón, preguntan en el grupo de COVID, compañeros que no pudieron venir aquí, si no le importa se las voy a trasladar. Ah, vale. Sí. Es una pregunta de los convivientes. Bueno, preguntaban unas compañeras si podía aclarar lo de los grupos de no convivientes, que exactamente cómo se regula el grupo de máximo 2. Creo que ya lo aclaró lo de los máximos de 10, pero si lo puede volver a explicar, se lo agradecemos. Y ninguna pregunta más. Gracias. Muchas gracias. Bien, en relación con reuniones, lo que hemos implementado es pasar de la recomendación que teníamos inicialmente, recordarán, las semanas pasadas, a la coherencia de la obligación. Y es que vamos a solicitar al Tribunal Superior de Justicia de Galicia autorización para prohibir las reuniones en el ámbito privado de más de 6 personas en el interior o de más de 10 personas en el exterior, evidentemente excluidos los convivientes. Por poner un caso práctico, en una familia donde hay 4 miembros de esa familia, pueden venir 2 personas más a la casa, total de 6, o 6 personas más a esa misma casa si es en el exterior, total de 10. Esta es la regla. En el caso de 2 burbujas de convivientes, 2 unidades familiares que convivan, una unidad y otra unidad, entonces se podría sobrepasar los 6 en interior y los 10 en exterior, pero siempre acreditando que son familias convivientes, 2 unidades convivenciales. Por tanto, si en una casa hay 4 personas y viene a visitarla una familia completa de otras 7 personas, en ese caso, que sumarían 11, en ese caso sí estaría autorizado, porque son 2 unidades familiares de convivientes. Comprendo que es un poco complicado, sin duda. Sería mucho más fácil prohibirlo y decir, no, más de 6 y más de 10 no se puede. Lo que estamos intentando es, a pesar de la complejidad, hay muchas personas que han venido, alquilado un apartamento para ver a su familia que vive en esa ciudad o vive en ese pueblo, y lo que pretendemos es que las 2 unidades familiares se puedan ver en una misma casa. Pero esto significa que la norma es compleja en su redacción y también compleja en su interpretación, pero probablemente cuando la veamos escrita lo podamos explicar mejor. Insisto, las reglas son 6 en interior y 10 en exterior, y en el caso de 2 unidades familiares podemos exceder de los 6 en interior y de los 10 en exterior. Y el cómputo es un cómputo riguroso. Si una familia es de 5 miembros, solamente puede venir a visitar una persona, porque cumpliría los 6. Sin embargo, si esa persona trae a su familia, que es la unidad convivencial, podríamos superar los 6 con independencia de que el requisito siga siendo 2 unidades convivenciales. Insisto, creo que esto en Navidad lo hemos explicado y viene y trae causa de otras experiencias que hemos implementado durante las ondas anteriores. Muy bien, muchas gracias por su interés y esperemos que el texto disminuya cualquier duda interpretativa. Muchísimas gracias.